ο Ιρπέφη ή Αρματούσα. Λοιπόν, και εν τα σαρδές φιλοθυράβα μια σπέθη για σκουλτούρα την Ιταλία, να και ο τόπο στα προσεκτάω πολλά η Γρήσια, πέρα και había una nobleza intermedia, fidalga normalmente, y un campesinado que en certo modo foi durante o século, durante a segunda mitad do século XVII e durante o século XVIII afirmando progresivamente a súa posición e seus dereitos sobre a terra. O primeiro sería esa territorialización do que antes aludía, facendo apelos e outras cousas, o recurso á xustiza, ese recurso á fonte limpa, hai textos preciosos, nos pleitos, neste asunto, e logo, o famoso conflito de mediados do século XVIII, que se regula coa chamada provisión de 1763, que é a provisión máis galega de todas as galegas que se poden imaginar. Que deixe todo tal como está, significa que deixe como está. Entón, dicen, bueno, realmente aquí hai uns que ponen os pleitos, outros que están en contra, admitamos que non se siga. Pero, a ver que pasa. Primeiro, que non se dite sentencia sobre o que está, e despois dixo, que non se admitan recursos sobre, o problema. O problema era, eu teño unha terra, e aquí hai outras señoras, outras persoas que están traballando a terra. Quero que esa terra é miña, aparentemente. Quero que se marchen, para facer un desahucio, desafiuzamento, ou despojo. E quero que quero arrendarle ou aforarle a outros, aparentemente. É un objetivo estupendo. Eso, o que decía o Sarmiento, por exemplo, o padre Sarmiento, pensando na súa celda en San Martiño, en Madrid. Por que temos que aguantar estos que se damos a vuelta e se ríen de nosotros? Decía padre Sarmiento. E se echa a rir, se carcajaba. Pois eso non fixaron porque, naturalmente, tuvo que... Era unha estrutura social moi entrelazada e, portanto, non se podía romper. E iso significa que había unha... En fin, un topo, a igrexas, mosteiros, conventos, mitras, etc. Tenían unha gran cantidad de recursos de titularidade dominical sobre Galicia, unha fidelidade intermedia que tiña tanto ou máis, e uns campesinos que tiñan tamén dereitos sobre a terra. Por tanto, proceder a un despoxo sistemático era unha revolución. Probablemente, se isto fose Holanda ou Inglaterra, teria sido producido así. Porque, a fin de contas, isto podía ser o lógico dentro dun sistema de evolución cara ao capitalismo. Pero aquí, quizá, porque era demasiado perfecto o sistema, non funcionou. En fin. Só para acabar, deste primeiro entrado. Tamén advertimos que cando falamos de propiedade, igual pasa con o foro, con outras cousas, non ten nada que ver a propiedade do antigo régimen, é dicir, a propiedade ante o precapitalista da propiedade da época capitalista. É que usan as mesmas palabras, pero a relación que ten os bens, as cousas, as persoas, a relación que ten as persoas cos bens é distinta. Un dos éxitos do mundo capitalista, en boa medida, gracias ao pensamento do individualismo posesivo, é identificar e considerar as cousas como unha prolongación das persoas. E, portanto, todo o que toca as cousas tamén toca as persoas. E fan do individuo un cidadán, pero un cidadán propietario. É un cidadán único. Portanto, que pode excluir a todos os demais dun se disfrute daquela riqueza ou bens que ten. Que é a definición de propiedade no mundo liberal, no Código Civil. Antes do Código Civil, este concepto non funcionaba así. A propiedade podía ser compartida. É dicir, que non había ninguna contradicción no sentido de que un tuvera dereito sobre unha terra e outro dereito tamén sobre esa terra e outro dereito tamén sobre esa terra ou sobre esa casa. Porque o que se buscaba era o regular eses dereitos, non a casa en si mesmo. Porque a riqueza estaba en gran parte vinculada. E vinculada nunha sociedade tradicional, con pouca evolución, se entende que
o que está, digamos que a riqueza é muy pouco, portanto, o que é o que importa? O que se produz. Non a riqueza, non o capital. Quando dicen aquí os paisanos que fixeron un investimento que tuvieron que comprar tal cosa, tal outra, comprar unha vaca, e dicen, non tuven que ir ao pé. Aí está. Non tuven que ir ao pé. Como interpretarías eso? A ver. No, no, tú dices logo. Podes decir, non tuven que ir ao pé. Que quere dicir? Que non tuvo que usar dos fondos de capital, sino que só coas rendas que producía. Co que ingresaba, ou co que estaba coa mercantilización dos recursos que facía, dos produtos que podía facer na feira, se podía comprar aquilo que iría comprar. Non tuve que ir ao pé. Se non tuve que ir ao aforrar. Ah, certo modo, eso é o que acontecía no antigo régimen. Por tanto, a propiedade podía ser perfectamente, era perfectamente compartida. O que cambia ese concepto de propiedade é o pensamento económico e político tanto individualista inglés como político francés continental, que despois se traduce nos códigos civiles do século XIX. E o código civil é unha maravilla. Os códigos civiles só ten dúas obsesións, os códigos civiles, que son como regular a relación das persoas entre sí e das persoas coas cousas, e como as poden transmitir. Todo é a herencia, é o obsesión. No antigo régimen, na época medieval, os paisanos morrían e non pasaba nada, todo o que tiñan volvía outra vez ao convento. E volvía outra vez a ser cedido, autorizado, etc., a outros traballadores. Como pode que suceda no futuro. É dicir, que a historia ten moito máis utilidade que os parece. Porque todo pasou xa. Todo o que cuidades unha xa pasou. Xa pasou. En fin, hai que seguir así. Muy ben, pois entonces, esta afirmación, podemos decir, dos campesinos galegos sobre a terra, é unha afirmación que non é agora mesmo. É que é unha afirmación que ten unhas fondas raíces históricas, que ten, por tanto, unha gran tradición. Aí entraría, toparía un pouco como as estruturas, non? Pero son estruturas quase mentais, culturais, non son estruturas só xurídicas ou físicas, non? Por exemplo, eu nací nunha aldea que se chama Cazás. E esa aldea tiña, tendo acordo de pequeno, algúns lugares que eran, que se chamaba dos Freires. Dos Freires quer dicir da familia dos Freires de Andrade, daquela xa non eran os Andrade os que tiñan, que, por tanto, era unha especie de reconocimiento de que esas aldeas dali foran, digamos, postas en circulación, postas ordenadas, etc., por unha nobreza laica, con base en Vilalba ou en Ponte de Onde, etc. E ao pé da parroquia, uns límites imprecisos, que nunca se sabe cuáles son, pero existen perfectísimamente. Existen, é a cousa máis perfecta que hai por onde, como se vive unha parroquia de outra, hai outra que se chama o Buriz. Agora chamado, a veces, el Buriz. Porque o Buriz que vende o Borico. E o Buriz tiña un sistema, un sagrario moi parecido de Cazás, como os paisanos que traballábamos ou menos o mesmo, pero que tiña dependencia señorial ou xurisdicional do mosteiro de Monferro. E até aquí, quinda hoxe, apenas se casan entre uns e outros. Ni se relacionan uns cos outros. Os de Cazás unha vez mandaron para a cura e volveron a pedradas. É dicir, iso ten que ver, isto é unha anécdota, pero ten que verse, por exemplo, os dialetólogos atopan nas formas de, nas pronuncias, nas variedades léxicas dunha zona respecto a outra, que ten que ver con estas tradicións culturais. Por tanto, cando falo de estrutura no sentido de tradicións culturais, creo que son moito máis importantes do que parece. Bueno, como se modifica hasta chegar ao final que a propiedade parcelaria sexa universal en Galicia e por que vías? Aquí teño que abreviar, porque xa me extendí moito na presentación do problema, non? Teríamos aquí, en fin, basicamente dos pasos, que serían todas as medidas
de carácter legislativo implementadas por las revoluciones liberales. Y luego, las mudanzas que son obligadas por la crisis de fin del siglo XIX. Desde fin del siglo XVIII, la agricultura deja de ser un lugar idílico donde todo el mundo cree que, en fin, que puede alabar, a para ser un objeto de debate y también de política, de leyes, de normas. Por tanto, esto ven desde el informe de la ley agraria de Covellán, o sea, Sociedades Económicas de Amigos del País, finalmente acaba en las Cortes de Cádiz, en toda la política reformadora de las Cortes de Cádiz, todo lo que supuso la abolición de los señoríos, la desamortización, que echamos todos, por supuesto, que esto más o menos sabéis lo que es, pero que en fin, que sería bueno de contar. En todo caso, esta estructura que acabo de contar fue afectada por las medidas del siglo XIX muy importantes. Medidas de carácter de reforma institucional, y luego medidas de naturaleza, o decir más bien, económica o de funcionamiento. Las de carácter institucional afectaron sobre todo a titularidad de la tierra. Es decir, a la abolición de señoría, a la desamortización, afectó, o sea, quería, tenía objetivo histórico de hacer una remodelación de los titulares de la tierra en España, en Portugal, en Italia, en Francia, en todos los países católicos. Todos los países católicos tuvieron más o menos el mismo problema. Y es que la Iglesia llegó a fin del siglo XVIII en una posición ainda muy rica, con una titularidad patrimonial extraordinaria, y era un estorbo para el asentamiento de una sociedad capitalista, era una sociedad liberal. Por tanto, había que reformar, había que mudar, había que erosionar, o había que hacer X cosas, o destruir. Y esto fue lo que se hizo. Las medidas de las Cortes de Cádiz, doctrina liberal y posteriores, con resultados que son un poco difíciles de sintetizar un poco las palabras. Pero diría que en el caso de Galicia, todas estas medidas de carácter liberal tenderon, pero no lograron de todo, hacer una propiedad perfecta. Es decir, obsesión del pensamiento liberal era llegar a la propiedad perfecta. Es decir, la propiedad que fuese unívoca, excluyente, y que diese cuenta del propio individuo, que falase del propio individuo, que fuese asignada a un individuo, a una persona física o a una sociedad. Esta llamaba en aquella altura propiedad perfecta. Esto significaba que había que eliminar todo tipo de ganga feudal que había en la propiedad de la tierra en España, y o en Francia, o en Italia, o en Portugal, o en América. Actualmente América Latina, no una América del Norte. Para esto logróse, digamos que de un modo imperfecto. Diríamos que hubo una búsqueda de propiedad perfecta que tuvo resultados imperfectos. Que es que en el caso de Galicia, la estructura de cesión de tierra bajo el sistema foral resistió este asalto. Resistió este asalto perdiendo algunos pelos en la carteira. No quedó incólume, sino que quedó, digamos, deslegitimada moralmente e incluso jurídicamente con algunos problemas, pero resistió. Resistió a desamortización de los bens, de los conventos y de los mosteiros. E resistió a abolición de los vínculos de los señores fidalgos y grandes nobles. Y en parte resistió toda a política desamortizadora civil implementada por Pascual Magoz, de ahí para adelante, referente a los bienes comunales. Todo esto, más o menos, resistió por razones distintas. En unos casos, porque había una tradición histórica, en otros casos, porque hubo apoyo de las instituciones políticas liberales a las posiciones de las propias comunidades campesinas, o que fuese. En todo caso, durante el siglo XIX, sigue vigente en Galicia, en grande parte, un sistema foral. Y sigue vigente en buena medida, con vitalidad. Don José Pérez Porto, que es un autor, que un notario de La Coruña, que es de origen de Chantada, hicieron un libro a principios del siglo XX, el derecho foral en Galicia, fai al final unas estadísticas dos protocolos notariais que
creo que eran 47 distritos o diarios que había en Galicia, los foros armónicos, los foros realizados en un periodo posterior a la ley de Primera República de 1874. Él llega a la conclusión de que, a pesar de que fue la Primera República, hubo más foros realizados, ainda después, a fin del siglo XIX, do que foros eliminados o redimidos. ¿Cuál quiere decir? Que gozó de cierta vitalidad. Pero, en fin, dejando esto a marxe, o que sí podemos decir es que a partir de fin de mediados del siglo XIX se perfila ya de un modo relativamente claro, porque fue a consolidación de una agricultura campesina parcelaria que llega realmente a los años 60 del siglo XIX, con algunos cambios, pero que llega a los años 60 del siglo XIX, y que se fundamenta en esta resistencia a las medidas de reforma legislativa, la desamortización, etc., y que también se fundamenta en una importante capacidad de adaptación a los retos que desde el siglo XIX debe afrontar. ¿Cómo fue esto? En una medida combinando a fortaleza de las aldeas antiguas, en fin, la tradición comunitaria, con una, incorporación, podemos decir, que a economía exterior, de un modo que en la segunda mitad del século XIX sea bastante, bastante perceptible. No quiero decir que de aquellas aldeas galegas fuesen totalmente, hubiese una gran modernidad en las aldeas galegas, ¿no? Pero sí que, comparadas con muchas otras, eran capaces, por lo menos, de mantener una población alta, que incluso tenía que emigrar, porque no era capaz de, emigrar, significa que hay excesos demográficos. En la segunda mitad del siglo XIX, incluso en los años centrales del siglo XIX, la población galega experimenta un alza extraordinario, por tanto, era capaz de mantener una población alta, fue capaz de poner en cultivo espacios que antes no tenían cultivado. Fue capaz de hacer muchos apresamentos en gálegas, acortiñamentos, procesos, por tanto, de intensificación de la producción agraria que ven en la tradición del siglo XVIII, pero que quedaron un poco parados en la época de la Guerra de Independencia. Finalmente, también fue capaz de introducirse en los mercados exteriores, por ejemplo, a través de la exportación de gando vacuno toda la segunda mitad del siglo XIX, que se dirigía especialmente a Portugal e Inglaterra. Si tuviéramos que hacer un balance breve de lo que fue, lo que era a fin del siglo XIX esta situación, diría que había ainda bastantes permanencias, pero no sin innovación. Es decir, permanencia significaba un sistema foral ainda relativamente sólido, un peso do comunitarismo agrario por encima de cualquier tentativa individualista, pero o comunitarismo agrario non quere dicir que sexa, por definición, ineficaz e malo. Non sei se hai cousas boas e cousas malas neste mundo. Hai cousas que, tal como estamos falando aquí, non? De modo que o comunitarismo significaba un modo de organizar os traballos agrarios, de responder, o sea, de forxar a solidaridade entre os individuos dunha propia aldea ou comunidade, que, a falta de outros mecanismos, hoxe vemos que son os Estados os que se estaban facendo cargo deso, que agora estamos empezando a ver en perigo ese tipo de protección. E entón empezaremos a ver cuánto de importante eran estes mecanismos, digamos, populares ou básicos de solidaridade, e de defensa da comunidade, e de acobillo dentro dunha propia comunidade. Claro, se chegamos ao punto final de ser todos individuos consumidores votantes. E se pode ser cada un vivindo nunha casa distinta, con todo o que é un significado. Claro, isto é un final que ao mellor ten que ver alguna volta atrás. Tu digo, sobretudo para relativizar a situación na que estamos. De modo que había permanencias bastante evidentes, como este comunitarismo tiña que ver tamén moito co peso que seguía mantendo os espacios comunais, e da fin do século XIX.
Os Códigos Comunais ainda estavam na fim do século XIX sem individualizar, explotados e aproveitados do modo coletivo. E, ademais, com muito sentido nesta perspectiva comunitária, porque havia como dois tipos de espaços comunais, os clássicos, as divisões, Montes de Vara, Montes de Vinhais, que representam uns a defensa da casa e outros a defensa da comunidade. Os Montes de Varas representam, de certo modo, a capacidade da casa, portanto, da família, unha familia extensa, para reproducirse ela mesma e para diferenciarse respecto de outras. Pode haber casas máis abastadas, menos abastadas. Portanto, a distribución é desigual. En que se xa o acceso común a distribución é desigual. E os Montes Viciñais, en cambio, son de aproveitamento colectivo, pero tamén de acceso, acceso igualitario. Ese acceso igualitario fortalece a comunidade. Fede un conxunto. Son ricos e pobres os que están implicados e interpelados aí. De modo que, neste sentido, aí, isto podemos chamar permanencias, pero, en fin, son permanencias que, de certo modo, son funcionais, non? E logo, xa na segunda mitad do século XIX, houve moitas mudanzas nas usos do solo, por exemplo, os avances bastante significativos dos cultivos forraxeiros e pratenses, intensificación do aproveitamento do solo. Por exemplo, cando se fan as primeiras estadísticas agronómicas en España, que son as xuntas consultivas agronómicas de fin do século XIX, en xeral, no conxunto de España, o que predomina é o cultivo de año y vez, ou incluso de año y dos veces. É dicir, barbeito, erial, cultivo, que é o que predomina, por exemplo, en ambas Castelas, Aragón e unha parte de Andalucía. E que a terra estaba, por tanto, unha gran parte dela enforgada. Isto ten outra explicación, é que a terra, en Castela, a terra casi toda ela é útil. En Galicia, casi toda ela é non inútil, inculta. É dicir, que non cultivada directamente, ten outros fins. Entón, en Castela, esa alternancia, como que aquí se chamou follas, que non se chamou tan pouco tempo, traballar por follas, é dicir, por rotación, castelera, a veces incluso trienales, non bienales. En Galicia, normalmente, foron bienales. Pero, a fin do século XIX, as xuntas consultivas agronómicas xa descubren que casi toda Galicia xa non é bienal, senón que é anual. Só queda rotación bienal en Lugo, e logo na Chaira. Na Chaira, se pedimos un pouco máis, na terra dos baluros, porque os baluros, válgame Dios, os baluros teñen que emigrar e chegar a Castela, a cavar a Andalucía, hasta iban a cavar o Pireia. Que desgracia, creo que cavar o Pireia. De modo que, a fin do século XIX, a estrutura, se me permite falar así, a estrutura da agricultura galega estaba formada ainda por unha multiplicidade de pequenas labranzas organizadas dominicamente, en xeral, baixo o sistema foral, con unha capacidade de adaptación, de innovación perceptible, introducindo novos espacios cultivados, ganando espacios ao monte, e mercantilizando unha parte da súa producción, por exemplo, a explosión das feiras, que hai no século XIX extraordinaria. Non hai na aldea casi que non teña unha feira, un conxunto de aldeas. As feiras eran moi importantes, porque as feiras eran lugares de intercambio, eran lugares de sociabilidade, eran lugares de afirmación tamén das propias comunidades locais, e as feiras, casi non había día no ano que non haber unha feira. Feira do 3, feira do 5, feira do 8, feira do 12, feira do 23, todos os días tiñan feira, o que quixera andar de feira, podía facer. Quero dicirse que isto significa que había excedentes que mercantilizar, e que había algo que vender e algo que comprar. Ainda que antes dixen que non volvía outro pedraio, volvo. Cando fala, non na aldea do Museo de Arqueoloxía Histórica, son outros textos, dice, como empeza a mudar a aldea galega? Cando hai carretera. E cando pola carretera venen produtos novos. E cando hai unha tenda que vende produtos. Portanto, hai que comprar.
É dizer, antes os paisanos estavam, expressão magnífica, era um tecido, as relações sociais eram um tecido de relações agradáveis. Um tecido de relações agradáveis. Sabíamos que o Poçano Martinho havia tal coisa. E por isso não tal coisa. E na seca sempre que fazer isto. E na castanha, isto. E na batata, isto. Havia que pagar estas rendas. Havia que fazer estas ajudas. Havia que ir a tal sítio. Relações agradáveis. Quando se rompe isso, o que é? Trimestres. Contribuição por trimestres. Um vizinho meu, dizia do seu filho, tinha uma muito boa estima, afinal não se era tão pouco, mas tinha que dizer que era uma maravilha, o filho dele, sabe, era o filho único. E dizia, o meu filho, as moças, de um dia como recibo a contribuição. Pois esses, seis meses. Fim. E, portanto, a estrutura, enfim, composta por campesinos, que eram campesinos já parcelários, relativamente fortalecidos, asegurados nos seus direitos na terra, pero non propietarios. Non propietarios. Tú dices, pero como ven isto? Como é isto que non son propietarios e aquí parece que xa naceron os castrexos? Xa eran propietarios de todo. Non? Pois a propiedade, no sentido que xa conhecemos, é moi reciente. A propiedade plena. A propiedade, neste sentido de excluinte, burgués, ou liberal, pois así, é realmente o século XX. Isto foi un fenómeno que se fixo sobre todo no primeiro ou terceiro século XX con un masivo proceso de propietarización. Esta propietarización ten moitas variables. É propietarización dos espacios cultos, tamén propietarización dos espacios incultos. Se tuviera que resumirlo en poucas palabras, diría que esta propietarización foi tardía, costosa e, ao final, inútil. Pero isto é unha opinión personal, minha, que non a podo argumentar moito. Tardía, no sentido que é a consecuencia dunha afirmación sistemática pues, un grupos sociais bastante igualitarios, non direi de todo igualitarios, e bastante homoxéreos, e con unha cultura milenaria sobre a terra. E que esa capacidade de manterse sobre a terra, de non perder relación con ela, de emigrar para deixar alguén que quedase aí. Non hai emigrante. Hai moi poucos que emigren todos. Emigran, pá. Unos van, outros non. E uns van para facer unha cousa, e outro queda para facer outra. Por tanto, todas as estrategias familiares, que poden ser moi distintas, porque cada familia é o mundo, e hai familias que se desfan, e outras que se perde, etc. Pero esta afirmación sobre a terra é extraordinariamente sólida. Isto é, máis que estrutura, isto é cultura. Isto é comportamento cultural. Por iso, agora, cando tens que facer a contención parcelaria, máis que das estruturas, hai que falar de cultura. Como gestionar todos eses tics, e todas esas pautas, e todas esas tradicións, non diría milenarias, pero si por lo menos centenarias. De modo que no século XX, cando se produce o que podíamos chamar pois, unha propietarización que non se fixo no seu día, por as razóns que, porque foi demasiado precoz a territorialización da propiedade, da titularidade, non da propiedade. Foi xa no século XVII, había dereitos sobre a terra. Ese foi bastante precoz e ao propio tempo esa precocidade, esa modernidade entre aspas, permitiu chegar até o século XX. E o que pasou no século XX, pois xa, bueno, algo me sona do que pasou, pero creo que é mellor que o deixe xa para o debate, para o diálogo, porque senón, non sei se estou contando cousas moi evidentes ou cousas moi abstrusas, ou tal caso poden ser cousas inútiles, non? Pero casi vou deixar a cousa así, porque xa vai unha hora, ou algo máis, recordando. Prefiro guiarme polas preguntas.